Ben, boas tardes a todos e a todas. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de maio. O primeiro punto do orden do día é a toma de posesión de don Alberto Suárez Pimentel como conselleiro desta corporación. Remitida da Xunta Electoral Central credencial expresiva de que don Alberto Suárez Pimentel foi designado conselleiro do Concello de Rianxo por estar incluído na lista de candidatos e candidatas presentada polo Partido dos Socialistas de Galicia, PSOE, ás eleccións locais de maio de 2023, en sustitución por renuncia de don Miguel Ángel Iglesias Romero e presentadas as oportunas declaracións de bens, de dereitos patrimoniais e sobre causas de posible incompatibilidade e actividade conforme ao disposto no artigo 75.7 da Lei 7/1985 de 2 de abril, proponse a toma de posesión do novo conselleiro previa promesa ou xuramento do cargo conforme á fórmula contida no Real Decreto 707/1979 de 5 de abril para posteriormente darlle posesión como conselleiro do Concello de Rianxo como membro do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por tanto, pídolle a don Alberto que se achegue. Por tanto, xura ou promete pola súa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de conselleiro con lealtade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como a norma fundamental do Estado? Xuro. Pois moi benvido. Continuando ca orde do día, o segundo punto é a aprobación da acta anterior, a acta 5/2006 de 30 de abril, correspondente á sesión ordinaria dese mes. Algún comentario sobre a acta? Sí. Grazas, señor alcalde. Benvidos a todos e a todas, e saludar tamén a xente que nos ven dende as súas casas. Un pleno máis, o Grupo Socialista vota de novo en contra da aprobación das actas polos motivos que vimos reiterando de maneira habitual. A falta de resposta ás cuestións que se trasladan dende a oposición, especialmente dende este grupo, e que moitas delas son demandas e preguntas que nos fan chegar os veciños e veciñas. Aproveitamos tamén para trasladar unha reflexión ao grupo de goberno se considera realmente correcto manter esta dinámica de... Eu pídolle que os comentarios, como veño insistindo durante toda a legislatura, son sobre a acta, se a acta está mal redactada ou está ben redactada. Neste caso é unha videoacta que está colgada no libro electrónico de actas. Os comentarios que debe facer son sobre o contido da acta. As reflexións que teña que facer sobre o que fai o goberno ou deixa de facer, pídolle que o garde para o resto da sesión, que terá tempo de sobra a expoñer o que considere. Non sei se ten algo que dicir sobre o contido da acta. Correcto, por eso votamos en contra. Non reflexa de forma fideligna o que está acontecendo no pleno, por moita sesión gravada que se execute. Ao final, esas non respostas que se lle exixen ao alcalde que se emita no período que lle corresponde a nivel legal, de novo vimos 30 días despois a facer a votación dunha... Pero en que sitio da acta non se recolleu correctamente o que pasou no pleno? É o que nos ten que indicar para que, de ser o caso, se corrixa e, se non, continuamos coa sesión. Gustaríame, señor Bustelo, co ánimo de que pudera expoñer os motivos, pois non me interrumpira. Agradecería no, pero, por non interrumpir outra vez, non hai motivos que añadir. Indíquelle á Secretaría cales son o contido errado da acta para a súa corrección, se é que hai algo que correxir. Se non hai nada que correxir da acta, está feita a súa exposición e pasamos á votación da acta. E gardese a reflexión para o resto da sesión, que terá tempo de sobra para facer as reflexións que queira. Se me deixa explicar, podo xustificar o voto en contra. No, o voto que queira. Eu digo que é o que está mal na acta para que o podamos correxir. Podo expresar o que está mal na acta, sí? Por favor. Pero se quere, hasta me pode decir como quere que o xustifique. Que é o que está mal na acta para correxir? A cuestión do que está mal na acta é que non reflexe de forma fidedigna o que pasa no pleno, porque no pleno vostede está obligado a responder unha serie de preguntas que se emite por rexistro e non se está facendo. Se lle emite unha serie de rogos que non ten por que respondelos e pois hai unha serie de preguntas que se emiten en pleno que vostede tampouco está respondendo. E iso é exactamente o que non recolle a acta. A acta recolle as nosas preguntas, pero non evidencia se o alcalde responde ou non. E iso é o que queremos que apareza reflexado na acta. Non nos vamos a entrometer, evidentemente, no traballo de nadie, pero xa lo vamos reiterando, creo que en varios plenos. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas gracias. Non sei se queres comentar algo. Pasamos entón a votar o acta, votos a favor. Renxo Común, Partido Popular e BNG, votos en contra, os do Partido Socialista, queda, por tanto, a acta aprobada. O terceiro punto da orde do día é a dación de conta das resolucións da Alcaldía e das actas da Xunta de Goberno. Por un lado, dase conta das resolucións da Alcaldía dende o número 418/2026 a 548/2026, é dicir, dende o 24 de abril de 2026 ata o 24 de maio de 2026, e que se trasladaron xunto coa demais documentación desta sesión, e dase conta tamén da acta, neste caso da Xunta de Goberno Local, a acta 9/2026, que se corresponde coa sesión ordinaria celebrada o 7 de maio de 2026. Continuando coa orden do día, temos a continuación tres puntos que teñen que ver con adhesións a distintos convenios, pero cun contido moi semellante ou que teñen que ver con unha cuestión moi semellante. Por tanto, propóñolles que abordemos o debate conxunto dos tres puntos, que trasladen nunha intervención inicial o que queiran sobre o conxunto dos convenios e, por extensión, o que ten que ver bueno, con estas cuestións e despois, evidentemente, de maneira separada, pois, votamos cada un dos puntos. Por tanto, abro o debate eu e despois damos o turno de intervencións para ir comentando desta maneira, non? Eu simplemente por presentar os puntos, os puntos que paso a ler, por un lado, o punto cuarto, adhesión ao Convenio Marco de Colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de envases domésticos de vidro dun só uso. Punto quinto, adhesión ao Convenio Marco de Colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor en materia de pilas e acumuladores. E o punto sexto, adhesión ao Convenio Marco de Colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de aparellos eléctricos e electrónicos, os AE. Como saben, como se recolle tamén nas distintas memorias xustificativas, o artigo 38 da Lei 7/2022 do 8 de abril de residuos chans contaminados para unha economía circular establece que o produtor do produto cumprirá coas obrigacións que se establezan nos réximes de responsabilidade ampliada do produtor de forma individual ou de forma colectiva a través da constitución dos correspondentes sistemas de responsabilidade ampliada, os SRAP, como se coñecen. No artigo 44 da mesma norma, sinálase que cando as administracións públicas interveñen na organización da xestión dos residuos, os sistemas individuais e colectivos deberán celebrar convenios para financiar e, no seu caso, organizar a xestión dos residuos. Engade, ademais, este artigo que cando os convenios afecten a residuos xestionados polas entidades locais, estes poderánse celebrar directamente previo coñecemento da comunidade autónoma ou a través das autoridades competentes das comunidades autónomas nas que participarán as entidades locais. Estes convenios, por tanto, estes que veño de enumerar e de enunciar, foron asinados pola Consellería de Medio Ambiente con Ecovidro, no relativo aos produtores de envases de vidro, coa Fundación Ecopilas, no caso dos produtores de pilas e acumuladores, e con Ambilamp, Ecosimelec, Ecofimática, Ecolec, Ecolum, Ecotic, Ecoraes, European Recycling Platform RAIN, Sunreuse Association, Asociación Ecoeche, no caso dos produtores de aparellos eléctricos e electrónicos. A través destes convenios, os concellos podemos, por tanto, previa a súa adhesión, garantir que se nos recolla este tipo de produtos resultantes bueno, pues de produtos de vidro, produtos electrónicos e outros, e ademais a súa posterior xestión, non? Cada un dos convenios, bueno, xa veñen estado, vimos tendo xa en vigor nestes últimos anos, pois, convenios semellantes que son os que veñen permitindo, pois, precisamente esta recollida e sobre todo esa posterior xestión. En cada un deles, como terían ocasión de ver, detállase como debe ser despois a facturación do Concello a cada unha destes SRAP en función da nosa propia recollida e da posterior xestión, e ademais tamén se recollen distintas fórmulas para acollerse ao convenio, non? No caso do vidro, é o propio SRAP o que se encarga da súa contenerización, da súa recollida e o mantemento dos contenedores. No caso das pilas e dos RAE, é o Concello quen se ocupa de almacenar, recoller e de almacenar, e despois son estes SRAP o que se ocupan da súa recollida para o seu tratamento por xestores autorizados. É o que se propón continuar, ou é o que se propón nos convenios que asinaremos, o que se propoñerá continuar, en de que calquera destas fórmulas é revisable durante a vixencia do convenio, seguindo os distintos pasos que nos propios convenios se recollen. Por tanto, bueno, este é un pouco a presentación dos convenios, que en última instancia é a única fórmula que na actualidade existe para que un consello como o noso, pois, teña garantida a recollida deste tipo de produtos, os que antes enumerei, e outros que xa foron comentados na anterior sesión do Pleno. Por tanto, abrimos ese debate, como digo, abordando un pouco de maneira conxunta estes tres puntos e despois votándoos de maneira separada como corresponde. BNG. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas e darlle a benvida ao compañeiro do Partido Socialista que hoxe nos acompaña nesta andadura esta final de legislatura. Bueno, pola nosa parte, creo que os tres convenios, bueno, é continuar co que xa temos. Tamén é certo que é un pouco a alternativa, non?, que hai para facer a xestión dese lixo. Non vai haber ningún tipo de mellora para a veciñanza, non vai haber máis puntos de recollida, non vai haber uns cambios de colectores, nin moito menos, non? Entón, bueno, vamos a votar a favor, entendendo que é a forma que podemos ter de facer esa recollida, pero, bueno, tamén non sin antes insistir outra vez na man tendida do BNG para avanzar na licitación do lixo, si pudera ser antes deste remate de legislatura. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos e a benvida ao novo compañeiro desta corporación. Benvido. O Grupo Municipal do Partido Popular de Rianxo vai manter unha posición de abstención nesta proposta. Ao considerar que, aínda que compartimos os obxectivos da recollida selectiva e da xestión ambiental dos residuos de vidrio, pilas e aparellos electrónicos, continúan existindo cuestións relevantes que deberían quedar plenamente aclaradas antes de apoiar a adhesión ao convenio. O propio informe da Secretaría sinala que, dende o punto de vista xurídico, non existe impedimento para a adhesión, pero tamén incorpora observacións importantes sobre o contido e efectos do convenio. En particular, indícase expresamente que os aspectos económicos, os efectos na estabilidade orzamentaria e na regra de gasto deben ser analizados pola intervención municipal, cuestión que consideramos fundamental antes de asumir compromisos de longa duración. Ademais, entendemos que é necesario contar con maiores garantías e concreción sobre as obrigas futuras que asumirá o Concello, tanto dende o punto de vista organizativo como económico. Por responsabilidade e prudencia institucional, o Grupo Municipal do Partido Popular de Rianxo considera máis axeitada manter unha posición de abstención á espera de que estas cuestións queden suficientemente garantidas. Creemos que é necesario facer un seguimento do servicio que prestan as concesionarias e un análise continuo do desenvolvemento do mesmo. Actualmente temos un servicio que ten moitas carencias, vimos reiterando en múltiples ocasións o estado dos contenedores, a ubicación que non é axeitada, os servicios, as pautas dos servicios non son correctas e son moi mellorables. Entonces entendemos que ante a adhesión ou a firma dun convenio novo, a obriga deste Concello a intentar mellorar o que xa temos. Non nos sirve con seguir como hasta agora. Entonces hai que dar un pasiño máis e intentar mellorar o que xa temos porque Porque ademais é reiterativo e xa se ten traído aquí a pleno en varias ocasións eso, a mellora destes servicios. Por eso o noso voto vai ser a abstención. Moitas gracias. Bueno, moitas grazas, Partido Socialista. Hola, boa tarde a todos e a todas os que nos ven e nos escoitamos aquí, os que están nas casas. E darlle benvida tamén a Alberto, a esta pequena familia política. Bueno, como había que votar os convenios un por un, bueno, o noso grupo preparou a exposición un pouco un por un, pero bueno, vou intentar ser breve, vale. Adiantar que o noso voto é favorable para os tres convenios. No caso do convenio dos envases de vidro dun só uso, dicir que, bueno, a decisión que vemos é positiva, xa que a modalidade de xestión e financiamento total por parte do SCRA permítenos asegurar o servicio esencial sen comprometer os recursos económicos nin logísticos directos do noso Concello. Bueno, aínda que é o noso voto favorable quere ser un voto de confianza, pero tamén queremos facer unha chamada á responsabilidade compartida. Sabemos que a firma deste convenio garante melloras importantes para os nosos veciños e veciñas, colectores máis cuidados, limpezas periódicas programadas e un compromiso de resolución de desbordamentos nun prazo máximo de 24 horas. Para a veciñanza isto tradúcese nunhas rúas máis limpas e nun servicio áxil. Porén, para que estas melloras se fagan realidade sobre o terreo é fundamental que o Concello asuma con total dilixencia o novo papel que lle corresponde, deixe de ser o de operador para convertirse nun coordinador e supervisor. Neste sentido, para este convenio sinalamos tres puntos que consideramos importantes, como pode ser unha canle áxil de comunicación, vale, dado que o SCRAP ten prazos estrictos de resposta, como esas 24 horas ante saturacións, o Concello debe garantir un mecanismo eficiente para recoller as incidencias que detecta a veciñanza e trasladarllas de inmediato á empresa, garantindo que ninguén sinta que o servicio queda desatendido. O segundo punto que consideramos é o cuidado e coordinación dos servicios municipais. O convenio establece que, de forma moi clara, que os danos derivados de malas praxes de outros servicios municipais non serán asumidos polo SCRAP. Por iso creemos que é prioritario que reforcemos a coordinación e o cuidado da recollida das outras fraccións de residuos, como o lixo orgánico ou os plásticos, protexendo así o patrimonio urbano, evitando custos innecesarios para as arcas municipais. O tercer punto é a planificación do espazo público e a concienciación. Compre planificar con criterios localizacións para que sexan accesibles e seguras para os peóns e para o tráfico. Así mesmo, consideramos clave acompañar este proceso de campañas informativas próximas e útiles, especialmente dirixidas ao noso sector hostaleiro, que é un motor fundamental e o principal xestor destes residuos. No caso das pilas e acumuladores portátiles, este convenio consideramos que é un paso necesario, unha obriga legal e unha boa noticia para o cuidado do noso ambiente. Avanzamos, eso, como antes, que a nosa postura vai ser favorable. Agradecemos que nos aclarase a opción, porque non estaba moi clara, había dúas opcións para este convenio, que sexa a opción A, que, bueno, ven sendo unha línea continuista co que viña facendo todo agora o noso Concello. Creemos que é positivo manter a xestión e percibir esas compensacións económicas por toneladas que recolle o anexo 3 para axudar a sufragar os custos do servicio. Porén, precisamente porque analizamos o convenio e queremos que as cousas se fagan ben, queremos deixar sobre a mesa dúas peticións de fiscalización e unha de mellora para a veciñanza. En primeiro lugar, o control do noso punto limpo. O convenio exixe de forma estricta que as instalacións onde almacenemos temporalmente as pilas cumpran os requisitos do Real Decreto 106/2008 e estean autorizadas pola Xunta. Rogamos ao Goberno que extreme o celo técnico e confirme que as nosas instalacións están ao 100% para evitar calquer problema coa Comisión de Seguimento. O segundo punto é a vixiancia dos residuos impropios. Lembremos que se nos colectores se supera un 5% de materiais que non sexan pilas ou se hai un almacenamento deficiente, o convenio abre a porta a exixir medidas correctoras, porque se encarece o tratamento. Pedimos rigor na inspección e na correcta separación nos nosos puntos de recollida. E, por último, que ten que ver ca veciñanza, é o convenio recolle que as empresas produtoras teñan a obriga de financiar campañas de sensibilización en galego. Pedimos ao Goberno que exixe activamente a execución destas campañas en Rianxo. Necesitamos que cheguen ás nosas escolas, aos nosos centros culturais e ao comercio local e que se reforce a rede de pequenos colectores para que sexa un servicio verdadeiramente accesible en todas as parroquias. E, por último, o que ven sendo o convenio dos residuos eléctricos e electrónicos, que tamén vemos favorable, bueno, creemos que este paso segue a liña intelixente e responsable que iniciamos hoxe cos outros convenios, poñer ao día a xestión ambiental de Rianxo, asegurar servicios totalmente gratuitos para a veciñanza e garantir uns ingresos fundamentais para as arcas municipais a través da compensación por toneladas. Este acordo suma nesta estrategia global de sustentabilidade que hoxe estamos a aprobar entre todos. Seguindo un pouco este fío, gustaríanos achegar dúas reflexións en positivo moi ligadas ao modelo concello que defendemos. A primeira é clara, é de cara ao futuro e vai en sintonía co que comentábamos nos puntos anteriores, a necesidade de pensar na comodidade da nosa veciñanza, especialmente nas parroquias. Rianxo ten unha dispersión xeográfica importante, e igual que no caso de outros residuos, para moitas persoas maiores ou sen medios de transporte supón un atranco trasladar aparellos pesados ou pequenos electrodomésticos ata o punto limpo central. Por iso animamos ao goberno local a que máis adiante, cando os recursos permitan, sopesemos xuntos fórmulas para estender esta rede de recollida de forma máis próxima ao rural, facendo que a reciclaxe sea igual de sinxelo para todos, vivan onde vivan. A segunda reflexión céntrase en que a firma deste convenio, ao igual que os anteriores, nos exixe un esforzo de xestión para estar á altura. O texto obríganos a unha clasificación moi rigurosa e a contar con espacio axeitado baixo cuberta para que os aparellos que se poden reutilizar non se estraguen coa chuvia, asegurando así as primas económicas para o municipio. Pero, por riba de todo, para que o punto limpe funcione a perfección neste novo escenario, pedimos ao Goberno que coide moita prevención de riscos laborais dos nosos operarios. A manipulación de componentes electrónicos e cargas pesadas requere revisar as avaliacións de riscos, se fose necesario, garantir os EPIs adecuados e coordinar moi ben as tarefas cos transportistas externos que recollerán os contedores. Se hoxe aprobamos un marco moderno de reciclaxe, debemos asegurar que se faga coas máximas garantías de seguridade e tranquilidade para o persoal municipal. En definitiva, hoxe pechamos un círculo moi positivo para Rianxo coa aprobación destes convenios, sumamos o noso voto a favor co obxectivo de colaborar, poñernos á disposición do Goberno, lograr que esta nova etapa sexa un éxito de xestión, un exemplo de seguridade laboral e un servicio cada día máis próximo e útil para as parroquias. Gracias. Moi ben, moitas grazas, Rexo Común. Boas tardes a todos e a todas. Grazas, señor alcalde. Benvido, Alberto. Simplemente quería destacar que nós como Concello temos a obriga de xestionar este tipo de residuos e para facelo podemos e debemos acollernos aos convenios marcos de referencia, posto que son a única ferramenta e opción viable da que dispoñemos. Moi ben, moitas grazas. Votamos entón os puntos de un en un. O punto cuarto, esa adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de envases domésticos de vidros dun só uso. Votos a favor? Rianxo en Común, Partido Socialista e BNG. Abstencións? Partido Popular. Queda, por tanto, aprobado o punto. Punto quinto, adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor en materia de pilas e acumuladores. Votos a favor? Rianxo en Común, Partido Socialista e BNG. Abstencións? Partido Popular. Queda, por tanto, aprobado o punto. E o punto sexto, adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de aparellos eléctricos e electrónicos. Votos a favor? Rianxo en Común, Partido Socialista e BNG. Abstencións? Os do Partido Popular. Queda, por tanto, aprobado o punto. E imos co punto sétimo, que é a rectificación dos decretos 419/2026 e 515/2026, que teñen que ver coa aprobación do convenio de colaboración para a posta en funcionamento do Obradoiro Programa de Emprego de Garantía Juvenil Xuventude 2. Como saben, en setembro do ano pasado rematou o programa de emprego Xuventude 1. Un programa de emprego que impulsamos dende os concellos de Rianxo, Boiro e a Pobra do Caramiñal. Un programa no que participaron 15 alumnos e alumnas de entre 18 e 30 anos que recibiron formación en montaxe de equipos informáticos, en operacións auxiliares de manutención de sistemas microinformáticos e operacións auxiliares con tecnoloxías da información e da comunicación. Por tanto, visto o éxito desa anterior edición, os tres concellos volvémonos a asociar agora coa intención de conseguir primeiro o financiamento e despois levar a cabo o programa de emprego de que denominamos Xuventude 2. Aspírase a conseguir da Consellería de Emprego case 479.000 euros para formar a 16 rapaces e rapazas en traballos que teñen que ver con axardinar zonas verdes, mantemento destas zonas verdes, formación en creación, mantemento tamén de sistemas de rego, en control fitosanitario, etc. etc. Un ámbito, por tanto, pois, relacionado con esa creación e xestión e mantemento de zonas verdes, porque entendemos, como entendíamos no primeiro deses programas, que son sectores demandados cada vez máis por moitas empresas daqui da comarca, e por eso se puxo o foco, pois, nesta formación orientada a estes sectores. E, por tanto, tivo a ben darlle continuidade bueno, a ese traballo conxunto, formalizando este novo convenio para solicitar esta subvención. Veremos se non la dan ou non e a partir de aí, pois, seguir traballando e, en definitiva, seguir formando a mozos e mozas. Abrimos debate, BNG. Moitas grazas e moi boa tarde a todos e a todas e as benvidas a Alberto. E en canto a este punto vamos a votar a favor, xa que nos parece un programa beneficioso tanto para a mocidade do noso Concello como para o cuidado e o mantemento do entorno verde do mesmo. Así que votaremos a favor. Moi ben, moitas gracias. Partido Popular. Moitas gracias. O Grupo Municipal do Partido Popular de Rianxo vai votar favorablemente esta proposta porque consideramos que se trata dunha iniciativa positiva para o noso Concello e para a comarca do Barbanza, especialmente no ámbito da formación e de inserción laboral da mocidade. Este programa permite ofrecer oportunidades reais de formación e emprego a persoas mozas de Rianxo incluídas no Sistema Nacional de Garantía Juvenil, mellorando a súa cualificación profesional e facilitando a súa incorporación ao mercado laboral. Ademais, valoramos positivamente a colaboración entre os concellos de Rianxo, Boiro e a Pobra do Caramiñal, xa que permite compartir recursos, reducir custos e optar a unha subvención moi importante financiada pola Xunta de Galicia e pola Unión Europea, cun investimento total preto dos 480.000 euros. Tamén consideramos beneficioso que o programa inclúa actuacións concretas en espazos públicos de Rianxo, como xardíns da Praia de Tanxil e a área recreativa da Laxe, contribuindo á mellora e mantemento destas zonas verdes e a posta en valor para a veciñanza. Entendemos que este tipo de iniciativas combinan formación, emprego e mellora dos espazos públicos, xerando un impacto positivo tanto para a mocidade como para o conxunto do municipio, polo que o noso voto será favorable. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. Darlle a benvida ahora sí ao compañeiro Alberto e que asuma este posto coa responsabilidade e compromiso que lle corresponde a este grupo socialista. Con respecto ao tema que trataremos ahora, expresar que o noso grupo vai apoiar este punto, pero queremos intentar remarcar e poñer en situación e coñecemento certas situacións que consideramos que se deben de corrixir. A situación de moitos mozos e mozas segue sendo complicada. Toda ferramenta que se poida aportar e abrir as portas ao mundo laboral, pois creemos que debe ser considerada. Pero tamén pensamos que este debate debería servir para facer unha reflexión máis ampla sobre que modelo de oportunidades queremos para a xuventude de Rianxo. Este programa pode ser positivo e oxalá de bons resultados, pero tamén sería importante coñecer o impacto real do Xuventudes 1. Que continuidade laboral xerou, que perspectivas abriu e que aprendizaxes deixa para mellorar futuras edicións. Porque ás veces dá a sensación de que imos enlazando convocatorias sen unha visión máis ampla de cara ao futuro da nosa mocidade. E máis alá dos papéis e dos trámites, o que moita xente percibe é que Rianxo leva demasiado tempo conformándose con ir detrás de outros concellos en vez de liderar iniciativas propias. E, sinceramente, creemos que a nosa mocidade merece máis ambición. Rianxo xa foi capaz a liderar un programa dual de emprego ou programas de garantía juvenil. E cito algún por encima. Carnero Valenzuela 2 no ano 2021, Obradoiro Dual de Emprego Montenoso no ano 23-24, Obradoiro Dual do Pazo de Rianxiño no ano 22-23, Obradoiro Dual Clínica Vella 19-20. É dicir, non cuestionamos a colaboración entre administracións, ao contrario, parécenos positiva, pero botamos en falta un proxecto máis forte, máis pensado desde Rianxo para Rianxo, cunha visión máis ampla do emprego juvenil e das oportunidades de futuro para a nosa xente. Tamén pensamos que este tipo de iniciativas deberían servir para mirar máis alá do conxunto do municipio. As actuacións previstas céntranse novamente en zonas das que habitualmente xa se limpan e limpaban, cando seguramente había espazos no rural que tamén podían encaixar perfectamente neste proxecto. Por mencionar un, podíamos mencionar o Souto en Isorna. Podría ser un exemplo perfecto de recuperación ambiental, mellora paisaxística e formación vinculada ao territorio. Este sería un dos exemplos. E queremos facer tamén unha reflexión tranquila sobre as formas coas que chegamos a esta ratificación do acordo. O propio expediente recolle que esta era unha competencia do Pleno, tal como establece o artigo 47.2 da Lei de Base de Réxime Local. Pero finalmente óptase pola aplicación do artigo 21, que lle permite levar esta cuestión por urxencia. Evidentemente non é unha ferramenta ilegal, é unha ferramenta totalmente legal e non cuestionamos iso, pero sí pensamos que ás veces se recorre demasiado rápido a excepcionalidade cando seguramente había marxe para falar as cousas con máis calma con todos os grupos, polo menos co grupo do Partido Socialista. Sobre todo nun expediente iniciado en marzo e modificado a mediados de maio. Creemos que é tempo suficiente como para invertir media hora en debatir si os grupos da oposición consideramos que podemos aportar algo ao proxecto, pois creo que sería benvido. De novo, e creo que por enésima vez, o Partido Socialista se leva tendido a man durante toda a legislatura e con esta exposición pois creo que amosamos outra vez a nosa predisposición a poder tomar decisións que lle afecten de forma positiva á veciñanza. Ademais, esta situación xa se producira anteriormente, como acabo de comentar. En aquela ocasión, no Xuventudes 1, falábase de que xa habería tempo para dialogar, porque si volvemos atrás ao pleno de abril, do 26 de abril do ano 24, cando se aprobou Xuventudes 1, vostede mencionaba exactamente estas palabras: "Habería tempo para dialogar". Bueno, eu creo que 2 anos despois, pois non, bueno, polo menos non percibimos que tuéramos ese tempo e empezamos, creo que, a entender esa veciñanza bueno, que empeza a comentar de que hai unha falta de diálogo xa cos propios veciños e tamén cos grupos da oposición. Quizáis cada un entenda o diálogo dunha maneira distinta, pero nós seguimos pensando que dialogar tamén é compartir previamente prioridades, ideas e propostas antes de traer acordos prácticamente pechados ao pleno. Porque ao final non é só unha cuestión administrativa, é tamén unha cuestión de confianza institucional e de facer partícipe o conxunto da corporación das decisións importantes para o futuro da mocidade de Rianxo. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas, Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Desde o Grupo Municipal de Rianxo en Común vemos con bos ollos a continuidade na colaboración entre distintos concellos da comarca, na que optamos desta volta a firma do convenio de colaboración entre o Concello de Boiro, da Pobra do Caramiñal e do Concello de Rianxo para o desenvolvemento do emprego Obradoiro de Emprego de Garantía Xuvenil Xuventude 2. Nesta ocasión teremos a oportunidade de, ao largo de 12 meses, Terán 16 mozos e mozas dos tres concellos a oportunidade de desenvolver tarefas dentro deste programa de formación e emprego. Serán do noso concello 4 mozos en concreto e desenvolveránse tarefas de mantemento nas zonas de xardíns e zonas verdes que teñen que ver aquí en Rianxo con a praia de Tanxil e a área recreativa da Laxe. O orzamento total do programa acada os casi 484.000 euros, tendo unha axuda de 479.000 euros. Pola parte do Concello de Rianxo, simplemente teremos que abonar uns 1.500 euros. Entón, vemos favorable esta iniciativa. Moi ben, moitas gracias. Simplemente por aclarar algunha das cousas que saíron. Señor alcalde, podíamos solo unha pequena cuestión que xurdeu en comisión informativa. Bueno, este grupo preguntou en comisión informativa se estaba disponible o proxecto, xa que hai un orzamento importante para ver, bueno, cal eran as actuacións que se iban a facer e como iba a quedar os espacios, porque entendemos que a decisión de invertir en eso levaría asociado un proxecto. Bueno, o presidente da comisión informativa nos asegurou que sí que había un proxecto e quedou de enviarnos antes de chegar ao pleno a información. Entendo que pudo haber un erro, que non se enviara, e rogamos que nos próximos días, por favor, pois nos remitan o proxecto tal como quedamos en comisión informativa. Moitísimas gracias. Moi ben, remitiremos entón, en todo caso, bueno, o proxecto o que incluye a memoria de actuacións que acompañan a solicitude de subvención, pois, bueno, pois falan de pequenas actuacións de axardinamento nestas zonas que antes se comentaban, pequenas actuacións nas zonas de tránsito, no mobiliario urbano, etc. etc. En definitiva, o que se busca con estes obradoiros non é tanto as actuacións que se poidan levar a cabo, que son secundarias, o que se busca é darlle formación, neste caso a estes 16 rapaces e rapazas que esperemos que participen no programa. Si as actuacións que se recollen para solicitar a subvención, pois, desde o meu punto de vista, son secundarias e onde debe poñerse o foco é na formación que estas persoas van recibir. En ese sentido, pois, como comentaba antes, por aclarar algunhas das cuestións, non se trata de liderar ou de deixar de liderar iniciativas deste tipo. Neste caso, ademais, é moi oportuno que sea que é o que vai pasar, que a parte, sobre todo a parte da formación teórica fundamental se leva a cabo en Boiro, porque ademais de ter instalacións o Consello de Boiro no polígono de Espiñeira para o que ten que ver cas clases, dispón ademais ali naquelas instalacións de un amplio taller con maquinaria que ten que ver con este tipo de actuacións. Por tanto, seguramente que as persoas que participen no programa van ter recursos para poder acompañar a súa formación teórica, non? Quizás se estuéramos falando de outro tipo de programas ou orientados a outro tipo de formación, pois habría que pensar se sería máis ou menos adecuado ese ou outro consello. E ademais, outras das cuestións que motivan este tipo de unións, ademais de que eu creo que é bo que os consellos compartamos iniciativas desta índole, moitas veces son as propias condicionantes das convocatorias que exixen ou incluso premian este. Nós durante moito tempo, durante os últimos anos, non nos podemos acoller a subvencións como esta, porque unha das cousas que se viñan exixindo é que tivéramos un número de persoas en paro máis alto do que temos, afortunadamente. Por tanto, como tiñamos ou como temos un número de persoas paradas baixo, pois non tiñamos ocasión a entrar a este tipo de programas. Cambiaron recentemente os criterios destas axudas. Ahora podemos xa por conta propia solicitar. De feito, vamos solicitar inmediatamente un obradoiro de emprego dual aquí en Rianxo no marco da nova convocatoria que saiu estes pasados días e farémolo bueno, solicitarémolo de maneira individual e levarémolo a cabo de maneira individual se finalmente somos seleccionados, como espero que así sexa, non? Ben, pasamos a votar o punto. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade, por tanto. Temos agora, fora da orden do día, catro asuntos, ademais dos rogos e preguntas. Por tanto, bueno, dos catro, tres deles requerirán votación de urxencia, dase conta, unha é unha dación de contas e despois eses rogos e preguntas ou noutra orden, non? Dous deses asuntos teñen que ver, están fora da orden do día única e exclusivamente porque non dou tempo a rematar os expedientes cando foi convocado o pleno, pero en todo caso son cuestións, desde o meu punto de vista, menores nesta altura, non? Son dúas propostas de incoación de expedientes de investigación de titularidades de camiños sobre os que existen dúbidas sobre a súa titularidade, non? Un deles é un camiño situado na Laxe, en Taragoña, e outro é un camiño situado no Paso, en Rianxo. Teñen nas propostas que se remitiron ao portal de cargos as referencias catastral de cada un dos camiños. Xa fixemos este proceso, xa o vivimos nesta corporación con un camiño fai uns meses, por tanto, conocen xa como funciona este procedimento. En todo caso, vou relatar para que quede claro, non? Primeiro, antes da apertura do expediente, de ser o caso, que se o Pleno considere, procédese a levar a cabo un estudo previo sobre a procedencia do exercicio da acción investigadora que poderá acordarse de oficio pola propia corporación a iniciativa do seu caso de calquera outra administración que en virtude dos deberes de información mutua e colaboración poña no seu coñecemento os feitos, actos ou circunstancias que sirven de base ao exercicio da devandita acción, instruindo o expediente coa realización do estudo previo, será o Pleno da Corporación, mediante acordo, quen decidirá sobre o inicio do procedimento para a investigación da titularidade do camiño. A competencia deriva da aplicación do artigo 22.2.j da Lei de Bases, que sinala que o exercicio de accións judiciais e administrativas é competencia do Pleno da Corporación. O acordo adoptarase por maioría simple por aplicación do artigo 44, 47, perdón, da mesma Lei de Bases. O acordo de incoación do expediente de investigación publicarase no Boletín Oficial da Provincia e no do municipio con expresión das características que permitan identificar o ben ou o dereito investigado. Así mesmo, un exemplar dos devanditos boletíns expoñerase durante 15 días no tableiro de anuncios da Corporación, neste caso na Corporación Rianxeira. Así mesmo, estará a disposición dos interesados na sede electrónica do Concello de Rianxo. Da resolución de iniciación de expedientes darase traslado á Administración estatal e autonómica para que estas, no seu caso, poidan facer valer os seus dereitos e alegar o procedente. Abrirase trámite de información pública por o plazo dun mes, contando dende o día seguinte ao que deba darse por terminada a publicación dos anuncios no tabuleiro da Corporación para que as persoas afectadas polo expediente de investigación poidan alegar por escrito, canto estimen conveniente, ao seu dereito ante a Corporación, acompañando todos os documentos en que funden as súas alegacións. No caso de que existan afectados polo expediente de investigación que resulten descoñecidos e identificables, deberán ser notificados persoalmente, comezando a contar o prazo, neste caso, dende a notificación persoal. Finalizado o prazo para presentar alegacións, abrirase un período de proba por prazo non superior a 30 días nin inferior a 10, no que serán admisibles os seguintes elementos probatorios: os documentos públicos judiciais, notariais ou administrativos outorgados con arranxo a dereito, o recoñecemento e ditame pericial e a declaración de testemunhas. Efectuadas as probas pertinentes e valoradas polos servizos da Corporación, porase de manifesto o expediente por termo de 10 días ás persoas a quen afecte a investigación e houberen comparecido nel, para que dentro do devandito prazo de 10 días aleguen o que crean conveniente ao seu dereito. A resolución do expediente de investigación corresponde ao órgano competente da Corporación, previo informe do secretario, tal e como di o artigo 53 do Regulamento de Bens das Entidades Locais aprobado por Real Decreto 1372/1986 de 13 de xuño. Se a resolución é favorable, procederase á tasación do ben ou dereito e a súa inclusión no inventario, así como a adopción das medidas tendentes á efectividade dos dereitos da Corporación. Por tanto, no caso da primeira proposta, que é o que ten que ver con ese camiño situado na Laxe, na parroquia de Taragoña, únicamente me limito a ler o recollido, neste caso no informe do secretario municipal, que é en última instancia o que motiva de ser o caso, a apertura do expediente e, ademais, quen se vai ocupar tamén de propoñer a resolución do mismo, non? Entón, recóllese no informe da Secretaría que da análise dos documentos que constan neste expediente cómpre sinalar que dos documentos incorporados e obrantes nos expedientes relacionados parece existir indicios de carácter público do camiño, se ben constan documentos como o informe policial que acompaña, no que a xuizo dos informantes podería tratarse dunha servidume de paso. A maiores, cómpre sinalar que consta un expediente de orde de execución incoado no ano 2023 que resolvía que se procedese á retirada das portas que impiden o tránsito do camiño público. Cómpre sinalar que, ante bendita actuación de plantexarse as dúbidas sobre a titularidade do camiño onde están situadas as mesmas, debería terse realizado con posterioridade a determinación da mesma mediante o expediente de investigación que agora se pretende abrir. A modo de conclusión, parece existir unha dúbida razoable sobre a titularidade pública ou privada do camiño, polo que a apertura dun expediente de investigación onde se determine a natureza do mesmo resulta aconsellable, todo elo sen prexuízo do xa sinalado anteriormente. Por tanto, bueno, abrimos un turno de intervención, non sei se alguén quere comentar. Bueno, primeiro votamos a urxencia e despois abrimos ese turno. Votos a favor da urxencia? Renxo Común, Partido Popular, no. Abstencións? Partido Socialista e BNG. Queda, por tanto, aprobada a urxencia. Abrimos turno. Sí. Abrimos turno de intervencións. BNG. Moitas grazas. Bueno, en principio non vemos mal iniciar esta investigación. En todo caso, creemos que o importante sería avanzar no xa iniciado inventario de bens públicos do Concello, entre os cales se atopan os camiños, ou presentar un novo si fose necesario. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, Partido Popular. Moitas gracias. Nos vemos de acordo de que, bueno, se hai unha duda razonable da titularidade, pues, bueno, esta debe ser solventada, bueno, na medida posible, pues, bueno, levala adiante. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Bueno, entendemos que poida haber algún tipo de duda e esperemos que se aporte a documentación ao respecto e poidamos defender bueno, os bens que son de titularidade pública e, como comentou a compañeira e a voceira do BNG, pois se poida aprobar xa dunha vez por todas ese inventario de camiños. Esperemos que esta situación pois non trascenda en querer modificar realmente a situación que se dan na titularidade dese camiño e que non sea unha estrategia pois, bueno, para cambiar a situación do mesmo. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas gracias, Rianxo Común. Non temos nada que engadir. Moi ben, moitas gracias. Votamos o punto entón, votos a favor? Rianxo Común, Partido Popular, abstencións? Partido Socialista e BNG. Queda aprobado, por tanto, o punto. O seguinte, o mismo, neste caso a proposta de apertura dun expediente de investigación dun camiño situado no lugar do Paso, na parroquia de Rianxo, que a referencia catastral que teñen na documentación. Limítome tamén, como fixen antes, a ler a conclusión do informe de Secretaría, neste caso de xaneiro do ano 2022. Do expediente tramitado e a documentación aportada ao mesmo non se atopan indicios que permitan considerar o citado camiño como público. Non obstante, recomenda solicitar certificación ao registro da propiedade, así como ao catastro, para maior seguridade. En caso de non constar o citado camiño como público, procede á tramitación dun expediente de investigación aos efectos de determinar a posible titularidade municipal do mesmo e, no seu caso, a recuperación do oficio en caso de usurpación do mesmo. Lembrando a este respecto que, conforme establecido no artigo 144 da Lei do Solo de Galicia, se fan unha serie de bueno, indicacións sobre a prelación das licencias e outros títulos administrativos, pero en todo caso lío en tanto a proposta da propia Secretaría da apertura dese expediente de investigación. Evidentemente, o trámite é o mismo do que antes expuxo. Votos, pasamos a abrir intervencións. Votamos a urxencia, votos a favor da urxencia? Rianxo en Común, Partido Popular, abstencións? Partido Socialista, BNG. Queda aprobada a urxencia, por tanto. Abrimos ahora sí un turno de intervencións por si queren añadir algo. Nada, remítome ao comentado anteriormente sobre a necesidade de avanzar no inventario. Moi ben, moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. Reiteramos eso, bueno, ante as dudas razonables de titularidade, bueno, deben ser solventadas e, bueno, este é o proceso adecuado. Moitas gracias. Moitas gracias, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Reiteramos exactamente as mismas palabras que comentamos anteriormente. Rianxo en Común. Nada que engadir. Votamos entón o punto, votos a favor? Rianxo en Común, Partido Popular, abstencións? Partido Socialista e BNG. Queda aprobado con 9 votos a favor o punto. O seguinte punto, entendo, había anunciárase a intención do PSOE de presentar unha moción de urxencia, non sei se mantén a intención. Sí, por suposto. Entón, como sempre, defenda brevemente a urxencia, votase a urxencia e a partir de aí, se prospera, xa podes poñer a moción. Creo que xa se presentou con anterioridade no pleno anterior e un dos motivos polos que se nos non aprobou esa urxencia foi por non ter a documentación en tempo e forma. Por eso consideramos e se enviou a información con antelación para que puidera ser estudiada e debatida por os diferentes grupos. Presentámola por urxencia de novo, porque consideramos que este pleno non ten que destinar recursos públicos a debatir si temos que asfaltar ou non asfaltar, ou como asfaltar ou como deixar de asfaltar. A moción ten o sentido de xerar, e xa antes era urxente, pois ahora consideramos que xa é prioritario. Nos puxemos aquí tres puntos porque nos parecen de interés que se poidan introducir de forma inmediata en ese plan de asfaltado, como son o asfaltado do Brea Segade, como é o asfaltado da pista que dá acceso ao campo de fútbol da Lomba e a pista que dá acceso ao parking da Praia de Tanxil. Consideramos que a urxencia, vendo a situación dos espacios, está máis que xustificada e, sobre todo, porque non temos coñecementos sobre cal é ese plan de mantemento de vieiros que proxecta este grupo de goberno. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Votamos entón a urxencia. Votos a favor. Rianxo Común, Partido Socialista, abstencións, votos en contra. BNG, Partido Popular, prospera a urxencia, por tanto, expoña a proposta. Permíteme antes, señor alcalde, moitas gracias por permitirnos poder desenvolver esta moción e entender o carácter urxente da mesma. Confiamos en que os acordos que aquí plantexamos, pois, se poidan resolver o antes posible. A exposición de motivos. O estado de diversos viais municipais require unha intervención urxente debido ao seu deterioro nos últimos meses, que afecta directamente á seguridade viaria, á mobilidade da veciñanza e á imaxe xeral do Concello. Estes déficits fanse especialmente relevantes en períodos de maior afluencia de persoas, tanto por razóns turísticas como por a celebración de eventos deportivos e sociais, así como polo uso habitual dos accesos ás praias, instalacións deportivas e núcleo de poboación. En particular, compre salientar o impacto que esta situación ten sobre os accesos ás praias, a celebración de torneos e actividades deportivas no campo da Lomba e que van a xerar un fluxo constante de vehículos e persoas. Acceso ao centro educativo Brea Segade, e aínda que estes días podemos ver que se fixo unha serie de actuacións que se agradece que se levaran a cabo, pero consideramos que hai que ir un pouquiño máis alá e realmente apostar por reformar o firme dese vieiro. Por todo, consideramos necesario que o Pleno se pronuncie de forma expresa, establecendo prioridades claras e impulsando a súa incorporación ás actuacións máis inmediatas de mantemento e investimento viario. Dado que a día de hoxe e dada a premura das actuacións, non coñecemos a súa inclusión no plan de mantemento de vieiros, propoñendo ao Pleno os seguintes acordos: Instar ao Goberno Municipal a proceder á avaliación técnica urxente do estado dos viais municipais mencionados, priorizar a inclusión das actuacións de asfaltado e reparación viaria nos plans de investimento e mantemento máis inmediatos antes da execución dos eventos e do inicio da época turística en Rianxo, tendo en conta ademais criterios de seguridade viaria, intensidade de uso e impacto social e económico. Dar traslado deste acordo aos servicios técnicos municipais para a súa valoración e planificación. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. BNG. Grazas. Bueno, este punto non tuvemos ocasión nin de estudalo nin de debatilo en comisión, polo tanto, consideramos que non temos información suficiente como para ter unha posición a favor. Imos absternos e consideramos que todas as mocións deberan pasar por comisións para debatilas e aportar propostas si é o caso. Así que vamos a absternos. Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Moitas gracias. Entendemos que o cauce non é o axeitado. O ideal sería que viñera a comisión esta proposta, que fora falada e fora pautada polos membros da comisión e traída a pleno, bueno, con as cousas máis concretas. O que se subliña son as líneas xerais, bueno, que sí, estamos de acordo, pero que o proceso este debía ser feito de outro xeito para conseguir que se acaden os compromisos que quixéramos todos de execución inmediata. Vamos a votar a favor, pero a tramitación debería ser de outra forma. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Rianxo en Común. Boas tardes. Bueno, evidentemente nós temos unha avaliación feita dos viais, pero nos criterios principais que usamos para priorizar un asfaltado ou outro vense dado sobre todo, primeiro, evidentemente, o estado da pista, despois o uso veciñal e despois se se van realizar ou se se realizaron obras nese vial. Por poñer, no plan mantemento de pistas municipais do ano 2027, por exemplo, temos engasados xa oito viais, como a Vilas, Villanustre ou Santa Lucía, no Araño outros cinco viais, como o acceso á igrexa que se fixo fai pouco, o Toural ou o Rabado, en Taragoña outros cinco viais, tamén como o Montiño, o Cartumil ou incluso o aparcadero diante do Brea Segade. Despois en Isorna catro viais, que como o Souto, Vacariza e Regueiro. En Leiro catro viais, como a Or, a Buín, Brión. En Rianxo temos o núcleo de Rianxiño, que xa se fixo fai pouco, a Pedreira e nada máis. Bueno, esas son os nosos criterios para priorizar un asfaltado e outro. Evidentemente, nada, tamén estamos de acordo con que hai que asfaltar esas pistas que teñen moito uso e tal, pero bueno, o criterio que usamos nós é este. Nada máis. Bueno, moitas grazas. Pedía unha réplica Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Creo que debo dicilo, porque senón eu creo que marcharía pa casa ca sensación de que non fixen ben o traballo. Agradecemos que nos deades esta información e creo que nos damos por satisfeito de que, bueno, entendemos un pouquiño o traballo que está facendo. Nos gustaría, evidentemente, que fora de outra forma, que houbera unha reunión, unha xunta de voceiros, un espacio bastante máis amplio e dinámico e donde creo que o resto puidéramos aportar algo a ese plan de vieiros. Considero que a configuración que temos do pleno, pois, bueno, eu creo que podíamos aportar algo entre todos, pero aínda así eu creo que, bueno, darvos as gracias por deixarnos debatir a urxencia e por amosarnos o voso plan de vieiros. Non podo pechar a intervención sin quedar sorprendido. É dicir, acabamos de aprobar dúas urxencias, unha, ademais, por o Partido Popular. Eu entendo que lle moleste que nos presentamos unha moción por urxencia, pero a cuestión é que esta moción vostedes xa a teñen desde hai 30 días. 30 días. Eu creo que temos que ter un problema na configuración do pleno ou no traballo que facemos aquí a diario se temos que convocar unha comisión informativa para debatir sobre tres asfaltados. Eu creo que hai cousas que non requieren pasar por comisión informativa, que non hai que invertir recursos municipais en decidir se si temos que asfaltar ou non. Eu creo que o pleno é o lugar adecuado para facelo e, sobre todo, o que nos extraña é ese cambio estratégico do BNG. Cando vostedes gobernaban non se levaban as mocións á comisión informativa. E, ademais, reitero, como xa yo transmití moitas veces, con moi bo criterio. E foi unha posición que defendemos cando estaba de secretaria accidental Vanessa Reboredo. Defendemos, o Partido Socialista defende que non todas as comisións ou que non todas as mocións teñen que ir á comisión informativa. Esa é a nosa proposta. Por eso as presentamos por urxencia. Moitísimas gracias. A cuestión non é o que defende o Partido Socialista, a cuestión é o que di a normativa e hai uns trámites previstos, pódense seguir os trámites e un dos trámites neste caso é a exposición dunha moción de urxencia que calquera grupo, calquera conselleiro pode facer. Outra cousa é que prospere ou decaia tamén, igual de lexítimo é facer uso desa ferramenta como votar en contra da urxencia e, por tanto, pois que non se debata a proposta. Pois neste caso saiu a proposta e puido facer esa exposición. Eu, claro, tamén tiña apuntados uns datos, non, para aportar. Evidentemente, parece que cae de caixón, pero en todo caso subliño, non, esa avaliación que se fai de previa a calquera traballo que se leva a cabo, non xurde de improvisacións nin de ocurrencias, xurde dunha avaliación sistemática da realidade e a partir de aí de priorizar, calendarizar e tamén axustar as distintas liñas de financiamento propias ou externas ese traballo, non? Esas prioridades son as que se volcan neses plans de investimento. Aquí, evidentemente, teño que señalar, non podo non señalar que eses plans de investimento teñen nome, son orzamentos municipais, son plans de obras da Diputación de Coruña que recollen os elementos necesarios para despois aquilo que se avalía se poida solucionar. Por tanto, por eso é tan importante tamén apoiar este tipo de plans de investimento xeral, pero que contén este tipo de posibilidades en forma de recursos económicos, non? E comentaba o conselleiro de Obras algunhas actuacións previstas, non, para os próximos meses, sempre supeditado tamén non só a capacidade económica, sino a propia climatoloxía variable que sufrimos aquí nesta parte do mundo, non? Pero en todo caso vense desenvolvendo un intensísimo traballo, non, desde o meu punto de vista nesta materia, evidentemente non priorizando ou non só priorizando puntos de interese turístico, senón priorizando puntos onde a necesidade é maior e priorizando sempre aqueles núcleos onde a xente de Rianxo vive todo o ano, non onde a xente de fora nos visita de maneira particular, non? Na parroquia de Taragoña fixéronse traballos como estes que se demandan en Ourolo, na Igrexa, en Cartomil, en Paradela, en Chorente, nas Barreiras, no Périto e tamén no Burato. Por citar algún, seguro que me deixo algún outro núcleo, non? En Asados fixéronse en Asadelos, na Revolta, en Súa Igrexa, en Somoza, na Santa Lucía, na Atalaya, no Monte Grande e en Burés, fai apenas uns días, non? En Leiro estivemos en Brión, estivemos en Meiquís, estáse traballando neste mismo momento xa dende fai uns días en Abuín e de aí iremos a Rial. En Isorna está previsto neste ano, como comentaba, ou como está previsto nese plan que antes o conselleiro esbozaba, un traballo no núcleo do Regueiro e tamén se fará entre xuño e xullo estes mesmos traballos no núcleo da Vacariza. En Rianxo traballouse na zona das Cortes, en Rianxiño, en Salto do Lobo, en Campo de Cartas e no Terreo. E no Araño asfaltáronse varios tramos do vial que dá acceso á igrexa e aos núcleos de Campelo, Vilar e Cerqueiras. Acceso tamén ao mirador da muralla, un sitio de interés turístico tal e como se comentaba antes, non? E tamén se asfaltou o núcleo da Capela e a maiores destes, pois, habría que sumar todos aqueles núcleos que se asfaltan despois de que se levan a cabo obras de saneamento e de abastecemento, que tamén foron uns cantos, non? Por aportar tamén uns datos sobre o traballo feito, que unha vez é importante poñelo en perspectiva. Pasamos a votar a proposta, entón, votos a favor da proposta. Rianxo en Común, Partido Socialista, Partido Popular, abstencións, a do BNG, queda, por tanto, aprobada a proposta con 14 votos a favor. Pasamos agora aos rogos e preguntas e despois retomamos cun punto tamén fora da orden do día. BNG. Moitas grazas. En primeiro lugar, queremos facer unhas preguntas sobre unhas pistas que non sei se están incluídas nese plan do que falaba o conselleiro de Obras. Unha delas é a pista de Abuín á Aldea Maldita, a cal se atopa nun estado lamentable, con moitos baches que poñen en risco tanto a seguridade dos vehículos que circulan por aí como os propios vehículos. Entón queremos preguntar cando vai facer esta actuación, que bueno, xa se dixera que se iba a facer o ano pasado. E tamén outra pista é a pista de Isorna hacia a Igrexa, a cal tamén ten moitos baches, incluso unha liña fundida, entón queremos saber si estas pistas están incluídas aínda para o ano que ven ou cando se pretende acometer. E outra pregunta que, bueno, que repetimos de anteriores plenos é cal é a situación actual do Pexón, se hai algunha novidade. Outra pregunta, tamén que xa reiteramos noutras ocasións, por que non están en funcionamento os contedores marróns e cando se pretende poñer en funcionamento estes contedores que xa se atopan situados ao carón de outros contedores, mais están pechados? Tamén queremos preguntar si se fixo a renovación, a revisión dos extintores do cuartel vello, os cales tamén levan meses pendientes de ser revisados. E queremos tamén preguntar cal é o estado, en que estado se atopa o proceso de municipalización do SAF. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Sí, moitas gracias. Comenzamos cas preguntas que traemos este pleno. Ahora que chega o verán, pasou o inverno, queríamos saber como quedou o pabellón polideportivo despois da mellora realizada na cuberta. Había unha serie de filtracións que quedaron manifestas no inverno, entonces queríamos saber si xa están solventadas, se se vai a facer algún tipo de traballo, se hai algunha tarefa pendente para deixalo totalmente rematado. Outra pregunta é con respecto ás vivendas da Casa dos Mestres, queríamos saber se están entregadas todas as vivendas. Bueno, consideramos que son as vivendas destinadas a cubrir unhas necesidades habitacionais importantes no pobo. E, bueno, queríamos saber se están habitadas na súa totalidade. Bueno, tamén coincidimos co BNG, bueno, queríamos saber se hai novedades respecto ao avance da tramitación do Pexón. Sei que había un trámite que aí estaba en liza do tema da depuradora, bueno, queríamos saber en que fase estamos e que previsión hai de execución e de lanzamento do novo Pexón. E agora paso aos rogos. Rogamos ao Goberno Municipal que tome medidas ante as queixas veciñais por presenza de xabaríns na zona da Martela, eso en concreto porque temos queixas dos veciños, pero bueno, o tema dos xabaríns é global en todo o término municipal. Bueno, si hai previsto si facer algún tipo de batida ou convenio con algún tipo de institución para poñerlle un pouco de coto a estes animais. Volvemos a traer por enésima outro rogo bueno, polo estado das papeleiras existentes no municipio, tanto pola falta de limpeza como por ausencia das mesmas. Notamos unha carencia moi importante nos núcleos urbanos principais de falta deste mobiliario. Entón, creemos que é indispensable e rogaríamos bueno, que se execute, que se actúe neste sentido para solventar esta eiva que temos de falta de papeleras bueno, e bancos tamén. Tamén rogamos solicitar á empresa concesionaria da recollida do lixo, vidrio e cartón, que teña sensibilidade suficiente para reforzar a limpeza dos contedores, así como a reposición e aumento daqueles que se atopan deteriorados ou que resultan insuficientes en determinadas zonas dos municipios. Creemos que é misión principal deste goberno fiscalizar a concesionaria, estar encima dela e exixir que se cumpla o que hai no contrato, estar pendientes dos. Rogamos que se tomen medidas para solventar estas deficiencias que son moi plausibles aquí no Concello. Bueno, tamén trasladan queixas aos veciños da zona da rúa de Rinlo relativa ao ruido que provocan os rexistros das alcantarillas co paso dos vehículos. Entón solicitamos que se revisen e que se acondicionen para minimizar estes ruidos e as molestias que causan. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. Comenzamos, como ven sendo habitual, por as preguntas a pleno. Veciños e veciñas trasladan ao noso grupo o seu interese pola posibilidade, por a posible habilitación dunha playa de cans. Especialmente un proxecto que vostedes lle prometeron á veciñanza en época electoral, hai xa 3 anos, e especialmente nos interesa que nos digan cal é a situación actual, xa que os comentarios que nos transmite a veciñanza é dicir que non se leva a cabo porque a oposición non queremos que se execute. Entonces, a pregunta é clara ao respecto, é dicir, ten previsto o Goberno Municipal impulsar ou valorar a creación dunha praia canina en Rianxo e, en caso contrario, cales son os motivos por non implementar esta medida? Nos últimos días produciuse a retirada da publicación realizada en redes sociais municipais relativas á exposición pública da proposta de ordenanza de convivencia cidadá. Publicación que, ademais, animaba a veciñanza bueno, a facer achegas sobre a mesma. Tendo en conta que compartimos a importancia da mesma, consideramos facer as seguintes preguntas. Cales foron os motivos concretos que levaron á retirada da publicación relativa á exposición pública das redes sociais do Concello da Ordenanza de Convivencia Cidadá? Considera o Goberno Municipal adecuado eliminar unha publicación institucional dedicada ou destinada precisamente a fomentar a participación veciñal? Ten previsto o Goberno Municipal reabrir un proceso de diálogo para fomentar realmente a participación dos grupos e da veciñanza de forma real en esa aprobación futura da Ordenanza de Convivencia Cidadá? Vai o Goberno Municipal a revisar o texto da ordenanza antes de volver a enviar un borrador ou de publicar de novo o anuncio? Pregunta en relación coa, bueno, xa acabamos de facela aí. Ben, en relación co servicio de atención temperá, eu creo que xa é reiterado por parte deste grupo e xa dixemos no seu día que nos parecía interesante ese servicio. O que non compartimos é a forma na que se está levando a cabo. Eu creo que a xestión municipal debe ter outra canle, outra intensidade, e o que temos que preguntar é como explica o Goberno Municipal que, tratándose dun servicio esencial para as familias de Rianxo, non se teña impulsado de novo a súa licitación ou posta en marcha despois de un ano de retraer a súa licitación. Hai algún motivo que xustifique este atraso? A seguinte pregunta é con respecto ao servicio de axuda ao fogar. Bueno, a Xunta de Galicia recentemente, xunto cun acordo coa Federación de Municipios e Provincias de Galicia, pois chegaron a un acordo de incrementar o aporte a este servicio, pasando dos 12 euros hora aos 16 euros hora. A pregunta é clara: con ese incremento, considera o grupo de goberno que se pode licitar o servicio, que se vai a municipalizar? En que situación está exactamente ese expediente? Porque levamos escoitando falar do servicio de axuda do fogar, pois creo que 4 anos en períodos con máis ou menos intensidade, pero a realidade é que a día de hoxe, pois, as condicións laborais que defendemos en aquel momento todos, pois, sean exactamente igual, e consideramos que ese aporte económico, pois, se ten que traducir non en aforro para o Concello, sino na mellora do servicio e na licitación do mesmo. Con respecto aos rogos, en primeiro lugar, mandamoslle por rexistro ao Concello, bueno, expoñendo un pouquiño cal foi a situación que vivimos este día en comisión informativa. Entendemos que se poden dar moitos erros, moitas situacións, e comprendemos todas elas. Pero me gustaría que vos puxeras no sitio da oposición e que tuéramos que vir a este pleno pois na forma na que chegamos. Nós temos acceso a seis expedientes dos que falamos en comisión informativa, pero nos faltaron os convenios e nos faltaron a documentación toda que se enviou recentemente. Co cual, nos creemos que debemos de manifestar de forma educada e respetuosa a nosa posición e así o fixemos enviando ao secretario, pois, bueno, para que se tuvera en conta a situación vivida e que de cara a situacións futuras, pois, se poida evitar este tipo de situacións que seguramente non lle agradan a nadie. A As diferentes asociacións como das que vamos falando e das que levamos falando ao longo xa desta legislatura, pois, nos rogan que se publique, nos roga que se publique bueno, da mesma forma que se fai cos clubs deportivos, onde máis menos todos temos claros os importes que se asocian, pois as diferentes asociacións, comisións, o tecido asociativo de Rianxo, pois considera que ten que haber bueno, unha situación xusta e que se lle poida informar de cal é ese proxecto de goberno e cal é a inversión que leva asociada cada asociación. Ademais, nos transmiten tamén a necesidade de avanzar en ese calendario de eventos bueno, que se programou e que a día de hoxe, pois, non hai nada avanzado ao respecto, e creo que é de interés para as diferentes asociacións, pois, dispoñer dese calendario para poder organizarse. Rogamos que o Concello de Rianxo impulse un plan periódico de mantemento e mellora dos espacios públicos en todas as parroquias de Rianxo, incidindo especialmente na limpeza de vellas rúas, desbroces, conservación do mobiliario urbán e a revisión do estado dos parques e zonas de convivencia veciñal. Non podemos lanzar un mensaxe en 2025 donde lle decíamos a veciñanza que publicar un calendario de desbroces e limpezas era entendido como transparencia e planificación, pero en 2026 non vimos publicado bueno, ese calendario, co cual creo que temos tempo e marxe suficiente para que o poidan publicar, mandárnolo aos grupos e ter a información para poder comprobar que ese servicio lle chega con calidade á veciñanza. Rogamos que se inste á Diputación da Coruña a limitar a circulación de vehículos pesados no acceso e saída da autovía en Taragoña. Debido aos problemas de seguridade existentes, necesítase que a rotonda de acceso ao porto de Taragoña non permite maniobras axeitadas por este tipo de vehículos, provocando situacións de perigo ao invadir as beirarrúas e cruces. Ademais, considérase necesario preservar a contorna natural da zona e compre lembrar que existe unha alternativa próxima e máis segura no acceso de T. Rogamos que se proceda á limpeza e acondicionamento da praia do Porto. Sabemos que se están executando unha serie de obras que son incómodas para todos, pero tamén debemos deixar claro que son moi necesarias. Pero creemos que de forma paralela, pois, se pode levar un acondicionamento da praia do Porto, que é un espacio moi usado pola veciñanza desa parroquia. Igualmente, debemos de rogarlle, e xa o fixemos no pleno anterior, donde lle dixemos que cando se fixeran as limpezas de playa, pois que non se acumulara esa maleza que resulta da limpeza, pois nos laterales, nos sitios sombríos, que é exactamente donde a veciñanza, pois, que non disfruta do sol, pero si lle gusta a praia, pois pode utilizar. E xa para rematar, procedemos a facer a exposición das preguntas escritas que se emitiron por rexistro. A veciñanza de Vilas merece transparencia e feitos, non respostas repetidas que non aclaran a situación real da obra. A día de hoxe, o proxecto de Vilas 1 segue sen estar rematado, con problemas de conexións e con asfaltados pendentes. Por iso, preguntamos novamente, por que segue sen facilitarse a factura correspondente ás obras extras que o Goberno asegura que foron executadas con fondos propios? A documentación foi solicitada e a veciñanza ten dereito a coñecer como se están xestionando os recursos públicos. Cando un goberno é consciente de que unha ordenanza se está aplicando de maneira incorrecta e que hai veciños pagando máis do que lle corresponde, e reiteramos que esta cuestión xa foi exposta en numerosas ocasións en pleno, tanto por o noso grupo como tamén por o grupo do BNG, seguimos sin ningunha proposta de modificación nin medida correctora dende novembro do 24. Cree vostede que esta inacción é compatible coa defensa dos intereses da veciñanza? Considera vostede responsable manter unha situación que sabe que está xerando un prexuicio económico á parte da veciñanza? Esperemos que non nos responda como das últimas veces, porque son preguntas concretas e esperamos respostas concretas. Non nos vale a pregunta utilizadas como xa vos respondín a estas cuestións moitas veces. A veciñanza de Rianxo leva anos reclamando unha autovía, a AG11, máis segura, despois de demasiados accidentes e demasiadas vidas marcadas pola siniestralidade nesta vía. Considera o Goberno Municipal suficiente o nivel de investimento e actuacións realizadas pola Xunta de Galicia no tramo de Rianxo? E no caso de non consideralo suficiente, que medidas pensa adoptar este Concello para defender os intereses e a seguridade da veciñanza? Outra pregunta reiterada e que tuvemos a ben compartila en aquela reunión solicitada e que vostede nos concedeu. En esa reunión vostede se comprometeu a mandarnos ou a trasladarnos o informe da Xunta onde se xustificaba que a situación actual sobre o semáforo de Taragoña pois viña determinada por criterios técnicos da propia Administración autonómica. Reiteramos a pregunta e a metemos por registro porque a veciñanza sigue sen saber a realidade dese cruce e seguimos insistindo na perigosidade do mesmo. Porén, 4 meses despois, pois, seguimos sin dispoñer dese documento. Entón, pode explicar o Goberno por que aínda non temos ese documento da Xunta de Galicia e pode garantir hoxe á veciñanza que esta situación responde realmente a decisións técnicas da Xunta e non a cuestións económicas? Despois de dúas solicitudes formais de reunións sen resposta, consideramos dende este grupo que eses espacios de diálogos que estamos tratando de fomentar e impulsar con vostede, a veciñanza nos pregunta con claridade por que o alcalde non está disposto a sentarse a falar de temas tan importantes como a vivenda, os alugueiros, a xestión integral do ciclo da auga ou o funcionamento das comisións municipais. Que motivo xustifica non escoitar nin dar resposta a cuestións que afectan directamente á vida diaria da veciñanza? E a última pregunta, cales foron os motivos concretos que levaron á retirada, bueno, xa explicamos na anterior, da exposición da Ordenanza de Convivencia Cidadá das redes sociais municipais? Último punto, señor Bustelo, e permíteme este rogo, nos xa o dixemos en comisión informativa e xa os puxemos de forma clara, rogamos, por favor, que nas próximas comisións informativas, unha, se cumpla o acordo nas convocatorias. Hai un acordo suscrito cos diferentes grupos, entendemos que por moitos motivos se poidan convocar por urxencia, pero no caso que sean como comisións ordinarias se respeten os días acordados. Porque, entre outras cousas, xa non nos afecta a nosa vida laboral, social e familiar, sino que tamén nos afecta ou vos afecta no propio traballo administrativo e que obriga ao personal da administración a estar o lunes a deshora enviando a información para poder chegar a pleno. Xa non vamos a discutir se da información e da hora en que se mandou e se podía bueno, tomar outro tipo de decisións. Eu creo que lle corresponde ao Goberno tomar esa decisión de convocar en tempo e forma e, sobre todo, o máis importante é que se hai unha convocatoria de comisión informativa e hai cuestións técnicas ao respecto, rogaríalle, por favor, que asista a persoa que nos poida responder. Levamos, creo que, ao longo desta legislatura, unha serie de situacións en comisións informativas que a sensación que temos é que salimos con menos información que chegamos, e iso, ao final, chegamos ao pleno e temos que facer exposicións largas, tediosas, cansinas, cando todo se pode xestionar de outra forma en comisión informativa. Rogaríalle que abrira eses espacios de diálogo e que atenda a esta solicitude do Partido Socialista. Moitísimas gracias. Ben, moitas grazas a todos polas preguntas. Hoxe sí que me fixeron sudar de verdade, non? Comentando isto último, nin o que ten que ver coa organización do funcionamento do pleno, nin outras cuestións, non sei que lectura se lle quere dar. Evidentemente, todo se fai en tempo e forma. Se non fora así, non se podría facer, porque os servicios xurídicos son os que dictaminan que sea en tempo e forma. Pero vostede non pode, desde o meu punto de vista, non pode. Vir aquí e facer unha defensa férrea, non?, do dereito que teñen vostedes a usar o sistema da moción de urxencia e ademais reivindicar que non é necesario que esas se sometan ás comisións informativas e á súa vez dicirnos a nós que non podemos usar o dereito que tamén temos a convocar comisións de urxencia, etc. etc. Non? Entón, vostede utiliza as ferramentas que a normativa lle permite para o seu propio traballo. Nós e os servizos técnicos e xurídicos pois tamén o temos que facer moitas veces, pero entendemos que eso nunca vai en detrimento da súa labor de oposición. En nos casos, que son poucos, pero nos casos nos que durante este tempo se fixo algunha convocatoria de comisión, se fixo algunha convocatoria de pleno, nas que no portal de cargos electos non se subeu algún documento, ten que ver, evidentemente, con bueno, un fallo persoal, que entendo que calquera dos que aquí estamos nos seus traballos, pois diariamente, pois pode cometer despistes ou pode cometer calquera outro tipo de cuestións. Eu creo que tampouco non hai máis alá, non? E ademais no caso do que estamos falando, eses convenios están accesibles para calquera no, no, nas, a través bueno, a través do portal de convenios que ten a Xunta de Galicia, que en último caso é quen os suscribiu. Por tanto, eu entendo que se de... Podo falar? Sí. Entón, eu entendo que debería terse mandado, pero débese como dixo, cando é así, e ademais son poucas as veces, non? Por seguir xa con estas preguntas, creo que no, o que ten que ver co SAF, co servicio a futuro, nada ten que ver, evidentemente, con que a Xunta agora aporte máis ou aporte menos. Aporta máis porque ten que aportar máis e terá que aportar máis no futuro porque en última instancia é que non son os competentes para facelo, pero eso non ten que ver con que o servicio se licite, se deixe de licitar ou se asuma outro tipo de xestión do servicio, non? O servicio hai que regularizar, porque eu creo recordar que foi no ano 2013 cando xa se rematou o contrato que había en vigor daquela altura. Cambiou moito todo dende aquel momento, e ese traballo que se ven tratando de impulsar desde este goberno pois é co que continuaramos con esa vertente, ademais, que moitas veces temos manifestado todos e todas as que aquí estamos de xestión directa, non? Pero evidentemente, como tamén temos comentado moitas veces, son moitos os servicios que se atopan en situación parecida e evidentemente todos á vez pois non se poden abordar, non? Comentaba tamén que ten que ver co servicio de atención temperá, non hai ningunha intención de non licitar o servicio. De feito, tanto é así que xa se iniciou o expediente por dúas veces. Na primeira das ocasións non se puido chegar a resolver por bueno, distintas cuestións estritamente xurídicas. Na segunda das veces, que é a que está en marcha, pois atopouse tamén ca necesidade de compaxinar esa licitación con moitas outras das que temos enriba da mesa, afortunadamente, non? Porque ademais de licitar ou de ter que abordar a regularización de servicios como da atención temperá, como do SAF, como dos programas de conciliación, etc., etc., pois súmase tamén un intenso traballo de licitación e de seguimento de distintas obras, distintas actuacións, neste momento a que ten que ver pois con esa renovación das luminarias aquí na Vila de Rianxo por importe de 500.000 de euros, un traballo que, como comprenderán, absorbe dunha maneira moi importante o traballo administrativo. Recórdolles que teñen que estar caladas, se queren falar, saen pa fora, volven cando queiran, pero teñen que estar caladas se queren continuar nesta sala. A diferencia é que eu son o alcalde e quen preside esta sesión. Vostede, se quere falar, invito a sair. Se quere manterse aquí, ten que estar calada. A próxima vez que a teña que invitar a sair, vai sair de verdad, vale? Vale, pois agradezo. Alégrome que o entenda. A exposición pública da ordenanza que comenta vostede nas redes sociais, creo que se debeu a unha retirada dunha publicación porque o enlace estaba errado, unha cousa ou algo semellante. Non sei, desconozo se se volveu a incorporar esa publicación ou non ás redes sociais. En todo caso, onde ten que estar a exposición, ou mellor dito, a consulta pública esa ordenanza, tanto na páxina web como no tabuleiro de anuncios do Concello. Cando vostede preguntaba, aproveitei para comprobalo e é onde está publicada, para que todo o mundo poida facer as achegas que considere oportuno. Invito a que tamén o fagan, non? E temos manifestado moitas veces, en relación a outras preguntas que facía, esa intención de dispoñer dun espacio para os cans nos areais de Rianxo. En todo caso, tamén temos manifestado a vontade de que, sendo a primeira vez que se fai, pois que tuvera ese respaldo mayoritario, non? Por tanto, seguramente no marco dese diálogo que demandan, pois se poidan facer propostas para identificar un areal e a partir de aí pois que se poidan ir dando eses pasos bueno, para que quede xa para sempre, non? En relación ás outras preguntas que tiña remitido con anterioridade, como sempre, porque así as teño identificados, falarei bueno, irei por orden. No caso da pregunta primeira, eu creo que se informou en varias ocasións de cal é a situación dese proxecto. Está pendente de autorizacións sectoriais, nomeadamente de Augas de Galicia, e neste momento descoñezo se esa factura da que vostede fala se presentou e cal é o seu estado de tramitación, pero mirarei en todo caso, non? En relación á pregunta segunda, eu, sinceramente, como xa teño trasladado, non me consta que se estea aplicando mal ningunha das nosas ordenanzas en vigor. Si fora así, entendo que se advertiría por parte dos servicios xurídicos desta casa, non? En relación á pregunta terceira, eu, que quere que lle diga? Na seguridade da AG11 teño abordado, manifestado, neste caso coa Consellería competente da Xunta de Galicia. Si ten algo que manifestar nese sentido, pois invito tamén a que se dirixa á administración titular da vía directamente, a través do seu grupo parlamentar no Parlamento de Galicia. Entendo que ten cauces máis que suficientes para trasladar o que queira trasladar e, se ademais quere que eu o traslade, pois estou á súa disposición para trasladar o que estimo oportuno en relación á seguridade na AG11, pero, como ben sabe, pois non é competencia de quen lles fala, como tampouco non é competencia o que sinala na pregunta 4, por tanto, e ademais xa se lle trasladaron, como dixo vostede personalmente, cales foron as xestións feitas por este goberno. Por tanto, se as razóns que están detrás de por que se avanza ou por que non se avanza, se son económicas, se son técnicas, pois tamén o invito a que llas faga directamente aos titulares da vía, non? En relación á pregunta quinta, eu podo entender a exposición que se fai, podo entender moitas das cousas que se din por aí adiante, etc., etc., non? Pero aquí é o foro. Se quere falar de vivenda, se quere falar de alugueiros, se quere falar do ciclo da auga, de calquera asunto dos que queira falar, este é o foro no que temos para falar, está á súa disposición, por suposto, para facelo. Tuvo hoxe oportunidade para traer debates, iniciativas sobre calquera destas propostas, por tanto, en fin, danse os foros para falar de todo isto e entendo que non se pode responsabilizar de non querer falar delo. Cando se traen calquera asunto, abórdase e punto, non? E creo que xa te respondín antes tamén ao que ten que ver co tema da exposición esa desa ordenanza, non? Seguindo en orden inversa, preguntaba tamén dende o Partido Popular polo tema do pabellón polideportivo, no que efectivamente quedan aínda unhas actuacións por facer por parte da empresa que no seu día desenvolveu os traballos, unhas actuacións que polo tempo que tivemos durante todo o inverno, pois, non se puderon levar a cabo. Está pendente agora no mes de xuño que se aborden algunhas actuacións aí, insistindo no que sempre dixo, máxima vontade por parte do goberno para que o que haxe que resolver se resolva no ámbito do bo entendemento e que non se haxe que recurrir, pois, a outro tipo de instancias, aínda que tamén con absoluta claridade, se hai que facelo, pois farase para resolver e garantizar que todo queda no estado no que debe quedar, non? Preguntaba tamén polas vivendas dos mestres. Están neste momento ocupadas todas as vivendas das que dispoñemos, e ademais sin ningún tipo de situación extraña. Houbo recentemente. dentro do que recolle o regulamento aprobado para o uso das vivendas. Houve recentemente unha inspección do uso, do funcionamento das vivendas. Está todo en orden, están ocupadas e estarán ocupadas polo menos polos mesmos inquilinos, salvo que xurda algunha situación que obedeza ou que obriga ao contrario. Estarán durante o tempo que os regulamentos aprobados o permitan, non? En relación ao Pexón, preguntaba tamén creo que o BNG por esta cuestión, bueno, saben os trasladores en varias ocasións que cal viña sendo a situación da tramitación do Pexón, con ese traballo que houbo que levar a cabo dende o Consello para dar resposta a un requerimento da Dirección Xeral de Costas, un requerimento duro para a tramitación do planeamento e que nos obrigou a, bueno, como dixo, a levar a cabo un intenso traballo para dar resposta ao que se viña señalando, non? Trasladouse ese resposta a ese requerimento, acompañouse ese traslado da solicitude tamén de distintas xuntanzas para verbalizar o que se recollía na resposta ao requerimento e además para tamén argumentar ou desenvolver os argumentos que ali se expoñían, non? Tuveron lugar esas xuntanzas, a última moi recentemente. Eu creo que dende a Dirección Xeral de Costas foron conscientes ou asumiron en parte, non, eses argumentos que nos lle trasladábamos e fixéronse cargo da situación que se ven dando aquí no Concello de Rianxo dende fai moitos anos. Eu creo que eso motivará que próximamente vexamos avanzar de maneira moi importante a tramitación do planeamento, pero en todo caso estamos neste momento á espera de que sea a Dirección Xeral de Costas a que nos remite a contestación que nos lle demos, como dixo aí atrás, en relación a ese primeiro requerimento. Creo que eso será axiña, e unha vez que eso pase, collerá xa a fase final da tramitación solicitando a aprobación definitiva por parte da Xunta de Galicia, non? Teño que mirar o tema das extintores do Cuartel Vello, desconozo neste momento se xa se fixo esa actuación ou non, revisaremos a ver se está xa feito ou non. Lembro en todo caso que como se saíra neste pleno, pois que se le fixeran unhas xestións en relación a isto, pero non sei neste momento se xa se efectuaron ou non se efectuaron os cambios, non? Preguntaba polo contenedor marrón tamén. O contenedor marrón están en funcionamento, levan en funcionamento dende antes do Nadal, requiren para o seu funcionamento ou para que sean empregados polas persoas que teñen interese, requiren que se recolla unha chave que é a que dá acceso aos colectores. Invito ademais a todo o mundo que o faga, que se dirixa ao Servicio de Medio Ambiente, que neste momento está nas oficinas da Aula Activa do Mar, e solicitar esa chave. Ademais facilitarase toda a información sobre o funcionamento destes colectores. Tamén é certo que durante este tempo, quizás por falta de pedagogía, por falta de divulgación pola nosa parte, leváronse a cabo usos inapropiados de algún destes contenedores, incluso moitos se romperon os peches, as tapas, etc., etc., houve que repoñer, non? Entón, en funcionamento están, cadra temos que facer maior énfasis en que o funcionamento sea mellor do que ven sendo, pero xa se veñen recollendo de maneira separada, pois, cantidades importantes de materia orgánica que, ademais de supoñer un beneficio medioambiental, supón un beneficio económico para as arcas municipais, non? E despois comentaba tamén ou preguntaba por dúas pistas, esta que comentan a Buín está previsto facerse ahora mismo, estáse traballando, como dixía antes, neses preparativos, neses traballos previos aos asfaltados, precisamente no núcleo da Buín, e prevese tamén atallar os problemas dese vial, e en relación a este outro na parroquia de Isorna, farase no ano 2026, tanto que ten que ver co tramo entre a Igrexa e o Souto como do Souto cara a Quintáns, prevese que no ano 2027 se poida levar a cabo, prevendo unha aportación con fondos propios e tamén acolléndonos a unha línea de subvencións que xa este ano tiñamos intención de orientar cara a un destes viais, pero que finalmente pois que houve que reorientar cara a outro sitio, non? Creo que non me deixei nada. E o último punto, téñeme que disculpar a licencia de cambiar a orden. A orden dos puntos, a orde habitual dos puntos, e non rematar cos rogos e preguntas, mas o último punto da orden do día é dar conta da renuncia dunha compañeira da corporación, neste caso da portavoz do BNG, de Sarela Betanzos, e además pedía o uso da palabra para despedirse, por tanto. Moitas gracias. Bueno, así é, hoxe despídome desta corporación e desta casa, xa que por razóns familiares e laborais xa non estarei vivindo en Rianxo, pues, nos próximos días. E presento hoxe aquí a miña renuncia como conselleira do BNG no Concello de Rianxo. Despídome contenta por todo o que aprendín e pola experiencia que levo de tentar facer do meu pobo un lugar máis xusto, igualitario e agradable para todas e todos os que o habitamos. Agradecer en primeiro lugar aos conselleiros e conselleiras, ás secretarias, á tesoureira, á interventora, ás técnicas e demais persoal do Consello, pola súa paciencia, polo seu agarimo, co que me recibiron e me explicaron todas as dúbidas que tiven. Grazas ás persoas que elixíchedes o BNG como forza do cambio e grazas infindas ás militantes do BNG de Rianxo por confiar e creer en mí, en especial en Tito e Xusto Ordóñez por collerme da man e guiarme cando eu comezaba prácticamente na escuridade e finalmente grazas a meu pai por estar sempre ao meu carón. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, Sarela. Eu tamén, e ademais creo que o fajo, creo non, estou convencido que o fajo en nome de todos os que aquí estamos. Quero tamén darche as grazas polo tempo que estivestes nesta corporación e desexarche o mellor alá onde vayas, non? Como veño repetindo, porque ademais momentos como este, pois, tivemos xa varios durante esta legislatura, participar en política non está de moda, lamentablemente, polo que hai que recoñecer a valentía de quen nestes tempos dá o paso para participar nunha lista electoral e ademais hai que recoñecer o esforzo de todos e de todas aqueles que, a pesar de non percibir unha atribución económica por iso, pois dedican parte do seu tempo a traballar, cada un desde o seu punto de vista, pero en definitiva a traballar polo ben común. En este caso, ademais particular, Sarela, agradecerche tamén o tono que sempre mostraches nesta corporación, defendendo con vehemencia aquelas cuestións que considerastes importantes, pero sempre con respeto e con serenidade. Como dixías ti, tamén tuveches bo maestro, por tanto, xogabas con ventaxa. E, eso, moitas grazas por todo e non sei se alguén do público quere intervir.